A Deputación de Pontevedra terá que esperar ata despois do 15 de xuño, cando se constitúan todos os concellos, para configurar o próximo goberno. Carmela Silva asegurou esta mañá que aínda non hai negociacións enriba da mesa entre o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego. Estamos nos acordos cos concellos, exclusivamente as decisións sobre os gobernos da Deputación este en particular, cando toque, agora non toca. Miren, o primeiro que vai acontecer despois do día 15 é que o Partido Socialista na provincia de Pontevedra fará unha proposta para quen vai a ser a candidata do Partido Socialista para dirixir a Deputación de Pontevedra. Ese é o primeiro paso e eu vou a ser absolutamente respetuosa, así xa sei que todos vostedes non teñen ningunha dúbida, non, de que o Partido Socialista vai a propoñer a actual presidenta, que son eu, como candidata do Partido Socialista, non? Eso é así. Pero hai un procedimento, eu vou a seguir o procedimento. A presidenta en funcións quiso resaltar esta mañá o traballo que conseguiron xuntos os socialistas e os nacionalistas nos últimos 4 anos. Non é que o diga eu, é que o saben as 900.000 persoas que viven nesta provincia, que foi un goberno que transformou radicalmente esta Deputación, que a transformou radicalmente en todos os eidos e áreas. E eu estou absolutamente orgullosa e satisfeita do goberno, das 14 deputadas e deputados, e eu aí me inclúo como unha deputado, é dicir, absolutamente satisfeita. Os resultados das eleccións municipais deixaron ao Partido Socialista a tan só un escano da maioría absoluta. Polo tanto, necesita do BNG, que conseguiu 3 deputados, para gobernar. De momento non hai data prevista para a configuración da Corporación Provincial, pero todo apunta a que Carmela Silva volverá a ser a presidenta da Deputación.